Cantas vogais hai en galego? 5, 7 ou 10? A ver, para empezar, no alfabeto galego, na escrita, hai 5 letras para representar as vogais. A, E, I, O, U. Pero na fala hai 7 fonemas, e eses 7 están presentes na inmensa maioría da poboación galega, mesmo nos castelánfalantes, aínda que ás veces non son conscientes diso. Pois ben, esas 7 vogais son A, E aberto, E pechado, I, O aberto, O pechado, U e U. E non están aí para molar, non. De feito, serven en moitos casos para distinguir pares de palabras. Non é o mesmo unha presa que ter presa, como tampouco é o mesmo unha bola e unha bola. Que sucede? Pois que as vogais A, E O ao final da palabra tenden a lerse un chisquiño máis pechadas do normal. É unha cuestión de matiz. Fíxate, en casa o A final lese un pouquiño máis pechado e próximo a un E que unha normal. Casa, lese casa e non casa. E non casa. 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 Non sei facer. É un matiz imperceptible, ás veces case non reparamos nel. Coa final pasa algo parecido. A pronuncia é lixeiramente máis pechada e próxima a un U, sen ser un U. Por exemplo, toxo. Pronúnciase con 2 Os pechados, pero o ao final tende a ser máis próximo ao U. Toxo e non toxo nin toxo. E coa E final, pois igual. É un E lixeiramente máis pechado e máis próximo a un I. Ese pronúnciase ese. Se cadra este fenómeno notase máis se hai unha vogal aberta próxima. Pota, pote, boto, terra, sete, cego. Iso sí, estritamente, os fonemas vocálicos en galego son 7. Dígocho eu.